A xouba volveu a ser protagonista en Rianxo, nunha festa gastronómica que atrae a numerosas persoas non só desta comarca, senón de fora dela. A organización a cargo do Concello e a Confraría de Pescadores da localidade valorou moi positivamente a cita deste ano, tanto polo número de asistentes como tamén polo amplo e variado programa de festa. Xa levamos moitos anos facendo este tipo de degustación dun produto moi representativo que é para Rianxo. A verdad que estamos agradecidos tanto a Are, que nos seus primeiros inicios era quen levaba esta festa, como ao Concello a día de hoxe que siga con esta promoción tan importante para Rianxo e tan importante para o sector do mar. Ven sendo unha semana moi intensa en canto á súa programación, unha programación que quixemos enfocar poñendo en valor o pasado mariñeiro, a nosa cultura mariñeira, dándolle moito protagonismo aos nosos museos e a nosa vila, os nosos recunchos onde aínda pervive, non? Esa tradición mariñeira e, por suposto, a parte gastronómica, non? Que é fundamental nun evento destas características. Nesta ocasión encargáronse dos fogóns os membros da Asociación Virxe do Carme de Leiro, que prepararon a xouba ademais de frita, en empanada e tamén guisadas en escabeche. Están exquisitas. As mellores para min son as guisadas, están moi boas. As guisadas? Sí, góstame moito. E a empanada de xoubas tamén está moi boa. A empanada de xoubas todo o mundo nos di que é a mellor. Está extraordinaria, moi boa, moi boa. Empanada de xouviñas, empanada de xouviñas. Pero estaba che ben boa. Estaban boas? Buenísima. Es que eran fritas ou guisadas, que eres? Esta era empanadiña de millo de xouba. Estaba riquísima. Riquísima. A morirse. E como se ve nas imaxes, o resultado parece que gustou, xa que quedaron sen existencias.